Ameazas, coacción, terror e dirán vostedes na casa. Por qué? Rocío Padín. Bueno, pois o motivo é que esta familia que está vivindo de aluguer nese edificio, segundo os agresores, pois cando regas plantas calles auga no piso de abaixo, fan ruido e están emprendendo con eles e están vivindo unha auténtica película de terror, non? Dende logo que sí, medo, a temor que teñen aquí toda esta familia porque afirman que non poden vivir xa en estas condicións, por eso o mellor é preguntarlle a eles directamente como comezou todo. Bo día. Pois levamos como uns 2 anos con esta situación. Ao principio só eran insultos, pasado un tempo xa temos unhas amenazas de fai bastante tempo. Que che dixeron? Pois dixéronnos que en algún momento nos tiñamos que encontrar no portal, isto foi a señora, e que fóramos pensando decidir ou ir presos ou ir po cementerio, porque un dos dous, o sea, nos pegaba ela a nós ou nos a ela. Unhas duras declaracións que é unha situación que se agravou na última semana. Moi bo día, como é vivir así? Pois é bastante complicado, porque despois do que sucedeu o sábado, que vimos timbrándonos na porta, sacando o que parecía un coitelo, despois o domingo vimos merodeando pola porta da casa tamén. Todo isto aos veciños de abaixo? Sí, os veciños da planta inferior. O luns, que supoño que me terían esperando a min, porque me teñen os horarios controlados, ca mala sorte que tuvo cativo de baixar que o coitelaron, encarceláronos no ascensor e daí non podían sair. Moitas grazas por atendernos, porque a peor parte leváchela a ti, bo día. Bo día. Sí. Como estás? Bastante mal e con moito medo, verdad. Claro, estamos a ver aínda aquí as feridas que tes no brazo, non? Sí. Como sucedeu todo? Bueno, pois eu baixei tirar a basura e xa o vin esperando a meu pai e chamei a miña nai para que baixara e cerrarnos no ascensor e primeiro intentou darnos un puñetazo, logo sacou o coitelo e puxeme por diante de miña nai para que non lle dara a ela e a peor parte, pois leváchela a ti intentando protexer a tua nai. Pois xa están a ver, compañeros, esta situación que está a vivir esta familia aquí no barrio do Sagrado Corazón en Lugo.